Un ano máis, Ribeira acollerá este próximo domingo unha nova edición do Día da Bicicleta. Na actividade poderán participar todas as persoas que o desexen, sen importar a súa idade. O único requisito será levar bicicleta e tamén casco e cumprir as normas establecidas pola organización. A finalidade da cita non será competitiva, senón fomentar o uso da bicicleta. Como todos os anos, pois é un paseo. Esta competición máis ou menos é un paseo, non é unha competición que, digamos, pois, que hai chegar el primeiro, dentro isto non se pode ser porque, supoño que habrá xente de todas as clases, como profesionales, como son des vós, ou xente profesional que está dedicada moito ao ciclismo, pero tamén ha de haber xente, pois, que non estea, entonces, bueno, pois, que non se considere, pois, como unha competición, simplemente como un paseo, porque é o que se requer, non? A organización realizará tamén un minuto de silencio antes do inicio da actividade, en memoria dos ciclistas falecidos este ano nas estradas. Este ano tamén vamos, antes da salida, a facer un minuto de silencio por todos os ciclistas fallecidos neste ano nas carreteras. Como ben sabedes, pois son bastantes, por unhas causas ou por outras, algunhas por culpa mellor se cadra a nosa, e outra pois non tanto, non? Entón, por iso, recalcar que o Día da Bici nin é para competir, nin é para nada, era para pasar entre todos unha mañán agradable, unha mañán en familia, e intentemos que sea así. Vamos a recalcar este ano moito a seguridade. O que non cumpla, ou que non pensamos que non ten unha bicicleta adecuada para facer o recorrido, sentimos moito, non vai a poder participar. Aunque o Día da Bici temos que ter un mínimo de seguridade. E o casco é o máis importante de todos. A actividade dará comezo ás 11 da mañá dende a Praza de España. Será unha saída duns 9,5 km de percorrido de dificultade baixa polas rúas da localidade, mentres que para os máis pequenos haberá xogos e unha xincana. Todos os participantes, previa inscrición á páxina web do Concello www.ribeira.gal, entrarán nun sorteo de regalos doados por diferentes casas comerciais, así como tamén 2 bicicletas. O prazo para anotarse remata o próximo xoves.